Benvidos e benvidas por segunda vez. Teño a sorte de estar aquí presentando a tres compañeiros de tres centros que desde diferentes materias, filosofía e lingua galega, fan un esforzo importante nesta tarefa de ensinar a pensar aos rapaces, ensinar a utilizar a palabra refutacións, que eu a primeira vez que lle escoitei a un alumno de cuarto impresionoume. Ben, vou por orde. Teño a miña beira a Eva Garea, que traballa no IES de Ames actualmente e que vai falar dos clubs de debate. Non, perdón, da Olimpiada Filosófica. Empezamos ben. Ao seu lado está Luis Aldegunde, que ven do CPI de Dices, Rois, e que si falará dos clubs de debate. E, por último, a miña compañeira Ofelia Lubián, do IES de Mugardos, que falará do Parlamento Xove. Podería falarvos dos seus méritos, de que aquí hai gañadores de certames 2 anos seguidos, de que se conseguiu un premio do MEC e demais, pero creo que ese non é o mérito. O mérito meirande, dende o meu punto de vista, é o que se fai día a día nas aulas e todo ese tempo que se dedica a parte das aulas. Deixo-vos con eles, senón absorbo máis atención. Moitas grazas. Bueno, boas tardes a todas e a todos. Primeiro, agradecervos aos que estades aí e as que estades aí que esteades, non? Porque a maior parte de vos seguramente deu hoxe 5 horas de clase. Despois diso, a mellor ata fixo a comida e despois colleu o plumífero e veu ata aquí, non? Entón, pois, é moi de agradecer que esteades aquí. E despois tampouco pode faltar o agradecemento á asesoría de bibliotecas, non? Pois Cristina, Dios la teña na gloria, que agora e despois ten o ceo gañado, porque, bueno, vos que sodes da biblioteca, sabedes o que costa organizar pequenas cousas para canto máis, pois, algo así. Bueno, eu pensei que íbamos estar 3 ou 4 durante a miña intervención, claro, despois viría máis xente a ver as miñas compañeiras, pero, porque claro, a sala 14, pero este cambio imprevisto, pois sí que non, tampouco entraba nos meus plans, non, nos plans de ninguén. Pensei que iba a estar Mercedes, que é a miña compañeira de biblioteca, e Susana, aí de corpo presente, xa nun exercicio de compañerismo que roza o masoquismo, pero, bueno, xa que viñestes e decidistes non ir ata a bodeguilla de San Roque, como vos recomendei, algúns os que fun vendo por aí, pois teredes que aguantar estes primeiros 15 minutos que me tocan a mí, non? Entón, cando Cristina me propuxo participar nesta mesa, club de debate, biblioteca escolar, bueno, eu quería escaquearme, para que mentir, porque non veño a falar hoxe nin de libros nin de vídeos. Entón, isto do club de debate non sabía moi ben como enfocalo, non? Pero cando me dixo cal era o lema deste ano da biblioteca, dixen, bueno, pues, quizáis poida ter acomodo, non? Un club de debate nun lema como aprender a pensar. Entón, pois, alabamos, eu o que vos vou dicir é como funciona a actividade, despois poñereivos algunhas fotos e un minuto de vídeo para que vexades como é. Eu sempre digo o mesmo, se de algo valen estas experiencias é para que vos animedes a participar nelas, ou ben no propio club de debate, ou senón intentar replicar a actividade nas vosas aulas. Xa sei que a maior parte de vos estaríades pensando, bueno, pois, sí, club de debate nas aulas, abondo fago con mantelos calados, non? Para que encima ter que organizar un debate. Seguramente é certo, non? En aulas que se xan así un poquinho numerosas, pois pode ser complicado. Pero, bueno, sempre pode estar ben, pois, como estrategia de aprendizaxe, non? Chegades un pouco tarde para a edición deste ano, vedes aí que se pechou xustamente onte, pero se falades co responsable do Concello, pois, a mellor, seguramente non habería problema de flexibilizar un poquinho a vosa participación, así que a ver se incluso despois de oírme a min vos animades a tomar partido. Ben, os obxectivos, eu non vos vou falar aí moito do regulamento do club de debate, que é un regulamento moi detallado, simplemente vos vou escoller así 4 cousas para que vexades de que vai o asunto, non?
Entón, entre os obxectivos están estes 4, que serían os 4 principais. Esta é unha actividade de normalización lingüística. Entón, claro, o primeiro, favorecer o emprego da lingua galega. Tanto a nivel formal, que sería no propio debate, como a nivel informal, porque non só se trata de sair ali a un escenario e debater con outro equipo, senón que hai unhas xornadas de formación, está a convivencia de antes e despois do debate, a comida, etc. Entón, para iso se fai, non? Un segundo obxectivo, evidentemente, se é un debate, potenciase a fluidez comunicativa, non? Porque a habilidade, a destreza que teñen os alumnos en galego a nivel oral en castelán, cando a maior parte deles, cando acaban a súa educación obrigatoria, non é igual, non? E despois, evidentemente, eso xa sería a parte da actividade de normalización, promover o pensamento crítico e analítico, claro, da que ninguén imos sobrados, igual que non imos sobrados de fomentar a diversidade de opinións e a tolerancia, como nos acaba de explicar Miguel Vázquez Freire, neste mundo da posverdade, da vida en 140 caracteres. Eu non son moi fan de Twitter, de feito non teño Twitter, si teño Twitter, pero teño aí abandonado, non? Unha vez tiven que facer un curso Platega e unha das tarefas era crea unha conta en Twitter e pon un tweet. E fixen exactamente iso. Creei unha conta en Twitter e publiquei un tweet. O tweet era «Lasciate voi que entrate ogni speranza», que é o que pon Dante no frontispicio do inferno. Teño un tweet para o centro, para outras cousas, para vídeos, un telexornal que facemos, pero a nivel persoal non é que sexa moi fan destas redes sociais. Igual que ese personaxe da Memoria da Choiva, protagonista, que di que non quería ter un teléfono intelixente, non fose ser que fose máis intelixente que a él. A min pásame un pouco algo parecido. O traballo en equipo, que está dentro do último obxectivo, que evidentemente é algo que hai que traballar nun club de debate. Quen organiza isto? Isto está organizado por unha serie de concellos que teñen en común o feito de teren un servizo de normalización lingüística. Porque, claro, detrás de todo isto hai unha logística, hai que ter uns espazos, hai que ter unhas pantallas, hai que ter un técnico de son, hai que ter unhas luces, hai que organizar unha xornada de formación. E todo iso, necesita dunha organización previa, non? Aí os equipos e o profesorado que participamos nel, aí nesa primeira fase nós non temos participación, non? Entramos na segunda. Eles son tamén os que escollen o lema de cada ano. Aí vedes os concellos, non están todos, por exemplo, aí vexo que varía algún de ano en ano, non? Pero, por exemplo, falta o Concello do Carballiño, que presentou nalgún ano equipos moi bons, moi potentes. Aí tedes unha foto da reunión dos coordinadores, non? Dos servicios de normalización. E como funciona isto? Os equipos están compostos de rapaces desde terceiro de ESO, terceiro, cuarto e primeiro de bacharelato ou ciclos formativos. Son un máximo de 10, teñen que ser equipos mixtos. Nós participamos desde a primeira edición e a partir da segunda, o equipo mixto, o cupo masculino casi foi para cumprir o requisito, non? Porque as mellores oradoras e as mellores investigadoras sempre foron mulleres. Entón, cumprimos o requisito mínimo. As fases, hai dúas fases. Hai unha fase comarcal e unha fase final a nivel galego. Se o centro fose moi grande, tería que facer unha fase interna, non? Se tivésemos 5 equipos, non? Por exemplo, nun centro. No noso caso, se facemos 5 equipos, habría que chegar ata o alumnado de infantil, porque somos un centro pequeniño, cas 3 etapas educativas, pero que non dá nin para casi un equipo, non? Entón, faise unha fase comarcal, nós sempre participamos na comarca de Santiago, poden participar centros públicos e centros privados, casi sempre foi así, e despois os 2 primeiros clasificados de cada comarca pasan á final galega. E na final galega, hai un gañador, dentre os que foron gañadores ou segundos clasificados de cada comarca. Os temas sempre son temas que dan xogo, non teñen por que ser especialmente polémicos, pero sí dan bastante xogo para debater.
Por exemplo, se as redes sociais facilitan a comunicación entre as persoas, se debemos acoller as persoas refuxiadas, lemas por este estilo, non? O da final é, sen embargo, un tema que sempre ten que ver coa lingua galega. Eu aí, sempre que piden suxestións ao final de cada edición, non me fan moito caso, porque sempre digo que non me gusta moito que se poña un tema lingüístico para debater, porque xa bastantes prexuizos ten o galego encima, como para que encima teñamos que poñernos na posición contraria, non? Porque cada equipo ten que manter as dúas posicións, ten que facer un debate a favor dese tema e en contra dese tema. Pero, bueno, sexa como for, o caso que aínda fomos zafando bastante ben. O xurado está formado por xente que ten que ver coa comunicación dunha ou doutra forma. Houbo profesores, houbo lingüistas, hai un pouco de todo en cada xurado, non é que todos sexan profesores ou lingüistas, actores, actrices, xornalistas. Ao longo das edicións nas que participamos, sempre atopamos xente moi diferente. E despois hai un comité de competición que se encarga de resolver calquera dúbida, interpretación do regulamento ou reclamación, que algunha vez tamén as houbo, non? Isto de comité de competición parece que soa un pouco a fútbol. Isto recórdame a un compañeiro que publicou un conto, premiaronlle un conto hai moitos anos. O conto titúlase Soñar pedras con fútbol. E cando resultou premiado, achegouse un membro do xurado ao final e díxolle: ti non tes puta idea de fútbol, non? E dixo: non, é que puxera a final da Champions en agosto. E como toda a xente culta desta sala sabe, a final da Champions sempre en maio, non? Moitos anos despois, este compañeiro din que os libros dos clásicos son paralelos e os dos compañeros para compralos. Pero neste caso son para as dúas cousas, son paralelos e para lelo e para compralo. É un libro de Daniela Sorei que se titula Nordeste. É un libro precioso. Hai pouco fixos un roteiro en Santiago, porque está ambientado un dos lugares é Santiago. Bueno, ten aí dúas historias paralelas, non? Por un lado, unha historia de que pasaría se Galicia fora un estado independente desde a Idade Media xa, se tivese unhas colonias en América, en fin, incluso me fixo moita graza cando lín que a Compañía Galega de Indias estaba situada no casco vello de Santiago. A Compañía Galega de Indias é o edificio onde eu estudei filoloxía, que é agora a Facultade de Filosofía, non? Agora as repúblicas están moi de moda, non? Isto vai por rachas, hai un ano e pico eran os presidentes da Deputación, hoxe son as repúblicas. Quería, aproveitando, recomendarvos outro, supoño que hai por aquí xente da Arousa. Todos os arousáns sabedes que a Illa da Arousa foi unha república por un día no ano 1934. Declararon a república nun contexto de folgas generalizadas, non? E nada, o señor que a declarou colleu un papel ali na taberna e dixo: bueno, o seu presidente, ti ministro tal, tal, tal. E así fixeron unha república ata que lles mandaron unha fragata desde Marín para acabar con aquela rebelión, non? Esta historia e outras contas moi ben nun libro tamén moi bonito pero duro de Susana Sánchez Arins, que se titula Seique. Nada, xa o publicou hai un ano e pico, non? É un libro sobre a memoria, non? Sobre a memoria, e sobre todo sobre a memoria transmitida polas mulleres. Entón, claro, ahora Miguel Vázquez Freire acaba de recomendarnos toda unha biblioteca que casi dá un pouco de reparo recomendarvos aquí un par de libros, non? Pero, bueno, con dous tampouco é que me pase moito. E todo isto a propósito do comité de competición, que, por certo, falando de fútbol, eu teño un amigo común con un profesor que se chama Xan Guillén, que gañou nunha ocasión o Parlamento Xove. Entón, mandoume recado de a ver cando xogábamos a Supercopa, non? A Supercopa é o que gaña, neste caso, o Club de Debate, e o Parlamento Xove, así que aí o vou deixando. Que se valora? Pois o xurado ten unha rúbrica que vai cubrindo. Entre outras cousas, pois ten esas, non? Capacidade de convicción, por suposto, a calidade e a originalidade dos argumentos que se acheguen. Isto é especialmente importante, non? A originalidade, porque, claro, aí imos a mellor 10, 12 equipos
hai que adiantarse e ser o suficientemente orixinais como para non andar dicindo toda a mañá ou toda a tarde o mesmo, non? Entón aí obrigache a percorrer ao mellor camiños alternativos e laterais, non? Por suposto, a capacidade para captar a atención, o manexo do espazo e do tempo, porque hai uns tempos moi limitados, e se un se pasa dese tempo para cada parte, pois eso consideraríase unha falta leve, a acumulación de dúas leves sería unha falta grave, entón hai que ser cuidadosos cos tempos, non? E despois, por suposto, a capacidade de improvisación, porque durante as... Agora vos explico a estrutura en 30 segundos, pero durante as quendas de refutación podenche facer preguntas, entón, por moi preparado que leves ti o tema, pois tes que ter a habilidade nese momento de responder á pregunta que non sabes por onde che poden sair, non? A calidade lingüística, no meu caso, pois eso xa teño camiño andado, non? En Rois todo o mundo fala galego, así que aí sí que non teño moito que facer. Despois, o material de apoio, pois, mentres a oradora, porque no noso caso sempre é oradora, as oradoras están falando, pois, detrás vanse proxectando os materiais de apoio, non? Se está falando de un dato, se está falando de pois, calquera gráfica, poñemos vídeos que fomos gravar previamente para apoiar o que estamos dicindo, etc. Esa é a estrutura. Sempre empeza o equipo que defende a postura a favor, unha exposición inicial de 5 minutos, na que non hai preguntas. Despois, o equipo en contra, coa súa exposición inicial, na que fixa a súa posición, con outros 5 minutos, onde tampouco hai preguntas. E despois aí ven o tome daca, non? As dúas quendas de refutación. Primeiro fala o equipo a favor, e aí sí, xa lle pode o outro equipo facer, de feito, débese facer preguntas, e as preguntas non poden exceder de un máximo de 15 segundos, porque claro, senón o outro equipo estaría lle comendo o tempo que tería para refutar o equipo que estea no uso da palabra. E por último, 3 minutos de conclusión. Aí é ao revés, empeza o equipo que vai defender a postura en contra coas súas conclusións e despois acaba o equipo que defendeu a postura a favor tamén coas súas conclusións. 3 minutos. Ese é o cartel do debate da final galega do 2015. Aí vedes que nós abrimos o debate contra o IES Luís Seoane de Pontevedra, que tamén é un equipo, sempre son equipos temibles, os do Luís Seoane, ten aí un par de profesores que están por aí, ao mellor. Ten un par de profesores que toman moi en serio isto do club de debate, e, bueno, tocounos con eles aquela mañá. E despois, sen embargo, vedes que, bueno, sen embargo, ou non sen embargo, debatemos contra o IES Macías Ono Marado de Padrón. E resulta que nós non temos máis que ata cuarto de ESO. Entón, a partir de aí xa se nos vai o alumnado. E para onde se vai? Para Padrón. Entón, resulta que o ano seguinte tivemos que debater contra os nosos propios exalumnos, que, iso sí, é unha actividade moi motivadora, entón, eles, bueno, pois, sobre todo se se gaña, é máis motivadora, bueno, quedaron contentos, entón convenceron a técnica de normalización, vamos, tal, total, que ali os encontramos de fronte no seguinte ano no debate. Aí tiñades o equipo de Negreira tamén, que entrou máis tarde, pero que tamén, por exemplo, a final deste ano gañou na Negreira, un equipo potentísimo tamén. Dous, de feito, levaban, 2 equipos. Bueno, antes, como un par de meses antes dos debates, hai unha xornada de formación, onde se lles ofrece a todo o alumnado participante, esta foto corresponde á xornada que tivo lugar en Rois, ofreceselles un día de formación sobre como argumentar, que argumentos se poden empregar, de que forma facelo, o propio funcionamento do club de debate, que é o regulamento, e despois, ao final, faise un simulacro, non? E nada, faise un debate improvisado entre xente de varios equipos para ver como vai ser eso despois na realidade. Esos son 4 dos integrantes do debate de hai 3 anos. E sempre nos falta alguén nas fotos porque hai outras actividades, como somos pouco alumnado e todos están metidos en 40 cousas, pois é difícil hasta facer unha foto conxunta, non? Javi era o cupo masculino dese ano. E aí está, bueno, pois o ano que gañamos a final comarcal en Bertamiráns e despois a final galega, con 4 alumnas, aquí o cupo masculino non se ve porque estaba no ordenador nese momento, 4 alumnas brillantísimas. En primeiro plano está Alba Sorribas, en último está Celtia, que se algunha vez
a vedes presidindo a Xunta de Galicia, pois non vos sorprendades. Esa é a recollida do premio cando se celebrou en Santiago, porque isto foi no Auditorio de Galicia. Aí está Andrea falando das industrias culturais galegas, pois poñendo aí unha gráfica do Consello da Cultura. Ese é o ano que gañamos a final galega, co alcalde de Rois e a técnica de normalización dali. Aquí está Ángela tamén falando das industrias culturais. Foramos gravar un vídeo ali á Cidade da Cultura para demostrar como se poden desbaldir os cartos nunha charca para ras. Eso na exposición en contra, claro. Na exposición a favor dixemos as bondades da Cidade da Cultura e de outras actividades. Isto é a excursión. Ao final o premio é unha viaxe. Aquela viaxe foi por terras de Taramundi, entre a fronteira de Galicia e Asturias. Foi unha viaxe fantástica. Pois eles pasaron en grande. A viaxe é para ata 25 persoas. O equipo non pode pasar de 10, pero a viaxe sí. Aquí está Andrea agradecendo o premio na final de Bertamiráns. Aquí no debate de Carballo, na final que houve en Carballo. Así xa vedes como funciona isto. Isto foi este mesmo ano, os dous equipos, o xurado aí en primeira liña, e aquí está Ona, que agora está en Suecia, pois no debate a favor de se debemos acoller as persoas refuxiadas. Que non só son delicados os debates do tipo lingüístico, claro, porque un debate houve, cando tivemos a primeira reunión xa entre os técnicos de normalización e o profesorado, pois había moita xente que dicía, pero claro, defender a postura en contra de non debemos acoller as persoas refuxiadas, pois é algo fastidiado, non? Pero, eso tamén os obriga a pensar, tampouco non fai falta poñerse en plan nazi, non queremos ningún refuxiado. Hai que ver os camiños por os que se pode ir para defender esa postura sin ser, nazis. Poñevos simplemente un par de minutos de vídeo para que vexades como é, e se isto funciona máis ou menos ben, adiantovos un pouco. Todos estes argumentos non fan máis que demostrar o importante papel das redes sociais hoxe en día. Xa non é só que favorezan a relación entre as persoas, senón que se fixeron imprescindibles nas nosas vidas. Moitas grazas. Está claro, pois, que o que caracteriza o noso momento histórico é o predominio da tecnoloxía, do novidoso, dos cambios constantes, do desenvolvemento continuo do coñecemento. Resulta evidente que todas estas potencialidades aplicadas á conexión entre persoas favorecen a comunicación social. Dicir o contrario é negar unha evidencia. Moitas grazas. Deixamos a posición en contra, poñevos un exemplo de outro debate. Son os datos dunha industria dinámica, innovadora, que xera emprego que o fai dende Galicia, en galego e para todo o mundo. Moitas grazas. No noso sector cultural atopamos unha industria comprometida con abrirse camiño e gañar o favor do público que responde de forma masiva a produtos de calidade. Moitas grazas. E aí vos quedamos. Só lle falta dicir. Aí estanlle facendo unha pregunta. Por que vos considerais que a industria cultural e non a artesanía cultural? Porque, dende logo, a industria cultural engloba todas as actividades culturais entre espectáculos, exposicións de arte, música, teatros, concertos, etc. Mediante os datos que estamos ofrecendo, por exemplo, neste debate, revelamos que a industria cultural non só está en sintonía coa sociedade, senón que constitúe un verdadeiro antídoto contra a crise, crea emprego a maior ritmo co resto da economía e sitúese por riba de sectores emblemáticos como, por exemplo, Navarra. Calquera lle volva a preguntar algo, non? E reclamemos que, tal como se fixe ata agora, a nosa industria cultural... Este é deste ano. Aí está o xurado presentando os equipos. Interveñen como investigadoras Martina Fuentes Morón como oradora. O de Escola Ballester
Sánchez defenderá a postura en contra e interveñen como oradores Cristina Garrido Cabello e Sergio Martínez García. E como que se ven obrigadas a abandonar as súas cidades, as súas casas, as súas pertenzas, os seus amigos e incluso as súas familias, por razones de guerra ou de persecución política. Este era o debate dos para refuxiados. salvar a súa vida. Bueno, a Martina tampouco lle faltaba xenio, E isto para que vale? Pois, seguramente esa pregunta ás veces a tedes oído nas vosas aulas, non? O cuarto, pola dereita, é Borja. Aí está sostendo o cartel do premio, que prácticamente foi o único que fixo en todo o debate. Iso tamén me serviu para noutras edicións mellorar o casting do equipo. E despois de andar todo o ano falando de argumentacións, de refutacións, de que tipos de argumentos non se poden e non se poden empregar na clase de galego, digo, cando chegamos ao debate, e valía para isto. De todas formas, daquela non é que se aplicase moito, pero, bueno, hoxe está acabando políticas, así que algo debeu aprender. Todos eles, aínda que el non fixera nada naquela ocasión, son alumnos moi brillantes, non? Ángela, que vistes antes, pois estivo cunha bolsa da Fundación Barrié en Estados Unidos, Celtia e Aroa, que estiveron no primeiro vídeo, pois tamén estiveron alá. En fin, son todos do mellor alumnado que hai no centro, non? Entre outras cousas, pois vale para todo iso que tedes aí. Desde logo, os tres primeiros puntos poden incluírse nese ecosistema que ofrece a biblioteca para este tipo de actividades, non? A pescuda, a análise e a síntese. E, seguramente, tamén o traballo en equipo. Aí non é difícil, eu tampouco son moi fan de andar buscando as competencias clave detrás de todas estas cousas, non? Pero non é moi difícil velas aí detrás. Ao final, pois todo é o mesmo, non? Isto ven sendo tamén a inventio, dispositio, elocutio, memoria e actio da que nos falaba o profesor Viñaliste. Non sei se hai alguén aquí que lle dera clase. Sí? Bueno, pois era un profesor peculiar, pero o que había que investir millóns de horas se querías aprobar a súa materia, non? Realmente eu acabei disfrutando daquela materia. Pois eso, é o mesmo, hai que facer unha pescuda, hai que facer unha análise, hai que facer unha síntese e despois, ademais, poñer encima dun escenario todas esas destrezas e esas habilidades, non? Xa case para acabar, non fai falta que mo digas, que xa aquí lo vou dejando. Hai un par de semanas saiu esta noticia que mellor a vistes, non? Por que o grego antigo, por que un idioma morto é máis útil que estudar robótica, non? Claro, a mí se me dera grego, eu tamén o pasei moi ben nas clases de latín e grego. Se me dera grego Andrea Marcolongo en lugar de Camilo Santomé, que foi quen me deu no Instituto Lucus Augusti, que non sei se hai alguén por aquí do Lucus Augusti, pero, bueno, está de 175 aniversario, pois ao mellor tamén acababa facendo filoloxía clásica. O caso é que, cando vin este titular, dixen, pois isto tal cual para o Club de Debate, non? Menos o de difícil, esta non é unha actividade especialmente difícil, pero, desde logo, exixe tempo e axuda a coñecernos mellor. O libro do que está sacado isto titúlase La lengua de los dioses, está sendo un fenómeno editorial en Italia. Eu ainda non o lín, pero, bueno, esa é a terceira recomendación que vos deixo hoxe, a pesar de vir a falar aquí dun peñazo como o Club de Debate, que lle dicía a Gracia, non veñas aquí, metes faleu, vaite hasta a bodeguilla de San Roque, pois ven para escoitar as miñas compañeiras, non? Así que moitas grazas e ata a próxima. Non fai falta. Gracias, Chelo. Títelo en Chrome, Lo verdad? teño aquí, sí. Me resbala o ratón. Aquí está. Vale. Pois, boas tardes, eu chamome Ofelia Lubián e veño a explicar a actividade do Parlamento Xove, que digamos que é outro dos grandes debates, outra das grandes competicións de debate que hai aquí
en Galicia. A primeira característica que podemos ver que é unha competición, é dicir, o carácter de competición é, en parte, a súa gran virtude e tamén pode que un dos grandes defectos, non? Pero, bueno, engancha moitísimos rapaces e, como vemos, é unha competición para ESO, o segundo ciclo da ESO, e para bacharelato. Aquí estamos na sesión de 2014, no concurso da ESO no Pazo de Mariñán. Como podemos apuntarnos no Parlamento Xove? Pois o ben a través do plan Proxecta, a través do plan Proxecta ou directamente na web do Parlamento Xove. Comezou o plazo o 30 de novembro. Podémonos apuntar, máis ou menos remata en decembro, que é cando sae o tema. A ver, a organización do Parlamento. Aquí vemos, nesta imaxe, aparece claramente a distribución do espazo, non? Son dous equipos que van a debatir a favor ou en contra dun tema. Cada equipo ten a 4 persoas, 4 rapaces que poden ser de bacharelato ou da ESO. O coordinador e o profesor vese claramente aquí. Este sería o profesor. Outra nota importante é a medida do tempo. Temos o crono directamente, a rapaza que está falando, pois ve o crono e detrás do crono están os xuíces e o público tamén detrás, o que engade bastante tensión ao debate, lóxicamente. Unha cousa que caracteriza o Parlamento Xove, a organización e tal, é o rigor na medida do tempo, o rigor na estructura e tamén a formalidade. Pódese ver que os xoves intentan vestirse ese día dunha forma especial, estar especialmente máis serios do normal, non? O primeiro punto da organización sería o tema do debate. O tema do debate concíbese como unha pregunta. Esa pregunta pode, digamos, concebirse a favor ou en contra. Entón, sería unha polaridade. O sentido da pregunta é moi importante, porque hai que analizar as palabras, ben, e analizar como podemos sacarlle todos os posibles argumentos á pregunta. Por exemplo, aquí o tema do Parlamento Xove hai un erro, é do 2015. Debería adiantarse a maioría de idade legal aos 16 anos. Ben, pois parece que en principio non dá moito xogo, pero cando comezas a tirar dos fíos, a verdade é que foi un debate, penso que moi interesante, non? Como se decide se un equipo vai defender a postura a favor ou en contra? Pois por un sorteo xusto antes do debate, os coordinadores dos equipos recollemos un sobre e aí, nese momento precisamente, sabemos se temos que debatir en contra ou a favor. Como é a estrutura do debate? Pois sempre do mesmo xeito. Temos unha exposición inicial de 5 minutos, que máis ou menos pode ir preparada. Temos tamén 2 quendas de refutacións, que vexo que tamén hai no club de debate. Aquí as quendas de refutacións duran 4 minutos cada unha, e despois temos unha conclusión. As características formais de cada unha das quendas son moi estrictas. Por exemplo, nas conclusións non se pode engadir ningún dato novo, non se poden engadir novos argumentos, teñen que ser só como unha recopilación de todo o anterior. E se non cumple esa característica da quenda, pois tes unha penalización bastante importante dentro da puntuación. Os dous equipos alternan, hai 2 quendas de refutacións para cada equipo, e, bueno, ao final todo conta. Se non clavas ben o tempo que te sobra ou o que te falta, todo se vai sumando en cada unha das intervencións e pode ser decisivo. Aquí temos a Sara, que é de terceiro de ESO, estivo na competición da ESO do 2016. Imos por... Este ase que teño aquí é dunha novela, O Señor das Moscas. Trata 2 nenos que se perden nunha illa deserta a causa dun accidente de avión. Representa un triunfo na barbarie contra a civilización. E para rematar, como dixe Aristóteles, aqueles que educan ben aos nenos merecen recibir máis honra que os propios pais, pois aqueles só lles dan a vida. Istos o arte de vivir ben.
Aquí vemos o crono, lle faltaron 7 segundos para clavar aí, pero bueno, nos non usamos moito a pantalla, normalmente os rapaces levan as probas ou o que queren mostrar plastificado, ven as estadísticas, etc. A terceira parte da organización é moi interesante, que é a convivencia. A organización facilita buses gratuitos a todos os institutos de Galicia para que poidan participar e normalmente os recollen aos rapaces nos institutos o venres e os debates ocupan todo o día do sábado, tanto pola mañán como pola tarde. Entón, o ano pasado foron na laboral, pero outros anos eran no Pazo de Mariñán, íamos a un hotel pola noite. Ese espacio é moi interesante porque os rapaces fan amigos, falan entre eles, se coñecen e os profes tamén. Como resultado, moitas veces, desa convivencia surxen novas actividades, como foi o caso de debate.com. O debate.com foi un concurso de debates tamén que fixemos. Xan Guillén estaba metido nesto, o profe de La Salle e tamén o do Instituto o Filipenses, que é un colexio, tamén estaban, bueno, non recordo o nome, dá igual, BCRA, efectivamente, Xulio. Este é un exemplo. Por exemplo, o ano 2015 a pregunta foi: deben as leis dos estados poñer límites á liberdade de expresión? Eu penso que foi bastante difícil. En este caso, o refutador foi Víctor, un rapaz que era de primeiro de ESO. Sorprendentemente, saiu bastante adelante co tema, non? Porque a mí me pareciu especialmente difícil ter que ensinarles todo o que ten que ver con os dereitos humanos, as constitucións, etc. Esta foi a convocatoria que se celebrou en Mugardos, na sala do Concello de plenos. Bueno, a metodoloxía. Como podemos facer que os rapaces podan interiorizar moitas veces leis, vocabulario moi técnico, presentar probas, debater, refutar, etc. A fase analítica, tamén falaba aquí o compañeiro, de que é moi necesario o análise e a síntesis. Pois ben, efectivamente, o método un pouco de descartes, non? Collemos a pregunta, poñemos o exemplo se debe adiantarse a maioría de idade, ata os 16 anos. Pois se collemos a postura en contra, non debería adiantarse, rebaixarse aos 16 anos, non? Collemos a frase e analizamos, por exemplo, as consecuencias. E que pasaría se rebaixásemos a minoría de idade legal? Pois tería consecuencias de tipo económico, sanitario, psicolóxico, legais. E aquí atopamos, por exemplo, un dato moi interesante. É que rebaixando o que é a maioría de idade, pois tamén os rapaces de 16 anos poderían conducir, tamén poderían firmar eles mesmos as faltas de asistencia nos centros, etc. Entón, pois, facemos a comparativa, non? Hai outros países onde, efectivamente, os rapaces conducen aos 16 anos? Pois sí, atopamos Estados Unidos e tamén encontramos que é un verdadeiro problema sanitario, non? Os accidentes de tráfico entre adolescentes. Entón, aí nos centramos a liña argumental principal, non? Da posición en contra. Miramos ranking de países tamén, non? Os países máis avanzados que fan? Aumentan a maioría de idade, a deixan como están, etc. Buscamos ao mellor tamén argumentos biolóxicos, como funciona o cerebro dos rapaces a estas idades, controlan impulsos, non controlan impulsos. Bueno, en fin, miramos todos os elementos para poder argumentar. Tamén é interesante os casos singulares que dan así como toque emocional, non? Aínda que non teñan un valor así moi inductivo, non? Pero sempre enganchan un pouco para comenzar o que é o discurso inicial ou tal. Outros elementos que tamén son moi valorados no Parlamento Xove é o uso de mitos, de símbolos, de metáforas, é un momento estelar dos profesores de grego, de latín, porque os rapaces van a preguntarlles, mira, que mito me podes recetar para poder explicar tal asunto? Entón, aí é onde
poden adornar un pouco o seu discurso, non? Seguimos. Metodoloxía. A fase sintética, que é, digamos, o que resulta máis difícil. Agora xa sabemos moito sobre este tema, temos moitas estadísticas, temos moitas probas, pero a partir de aí hai que construir un discurso. Non vale con saber, tamén hai que convencer. Aquí me adianto a cita que teño ao final, que é de Nabokov, penso como un xenio, escribo como, máis ou menos, escribo como un autor con certo estilo e, ao final, falo como un neno, non? Ese é o problema, que ás veces pensamos que unha estadística mostra algo, pero a estadística non di nada. Entón, o que hai que facer é saber explicar ben a estadística e poder elexir unhas liñas argumentais na que encaixar os datos, os argumentos e poder ter unha liña definida de equipo e reforzar, que cada membro do equipo reforce unha mensaxe que ao final nos xuíces quede como algo coherente. Entón, co tempo fomos aprendendo a que non basta con andar un pouco a cegas. Temos que enfocar todas as probas para centrarnos en 2 ou 3 liñas argumentais e así reforzamos o discurso e o repetimos. Tamén buscar frases que sinteticen moito a túa mensaxe, non? O exordio. O meto aquí porque é unha parte importante dentro do Parlamento Xove. Cando comezas o discurso inicial, normalmente todos levan algún elemento para chamar a atención do público e para, ás veces, enganchar emocionalmente, non? Tamén forma parte casi dun show. Levan obxetos, a veces, pode ser contar un mito, pode ser unha fotografía, calquera cousa que sirva para captar a atención. Organización das fontes. Unha vez que temos máis ou menos o discurso, temos que levar as probas, ali a sala de debates. A parte de ter as probas organizadas, tamén temos que guardar a información e compartila. Entón, a mí houve un ano que conseguín que usásemos, cando éramos 4 equipos, 2 da ESO e 2 da bacharelato, unha aplicación que me gusta moito, que é un mapa conceptual online. E lle dábamos nomes para ter cada equipo o seu mapa e un mapa dentro dun mapa. E así compartíamos a información, a tiñamos organizada e ao mesmo tempo te permite recuperala. Por exemplo, buscando, facilmente atopei toda a información do Parlamento Xove de 2014. Incluso as presentacións a favor, en contra, os discursos, os enlaces. Se carga, ben, o miramos, e se non carga, seguimos. Parece que non quere cargar, seguimos coa presentación, non hai problema. Outros anos, os rapaces prefiren compartir en Drive un documento compartido e xa a partir de aí fan o discurso. Que é o que facemos durante os debates? Normalmente, para que non se fagan un lío, usamos fichas ríxidas, cartulinas, nas que colocamos post-it, os pegamos, despois podemos pasarnos as cartulinas e cada membro do equipo pode pon as súas ideas, rapidamente a pega con un post-it e xa está. Aquí tiña un vídeo, pero... Outra experiencia de debate, o Pleno Xove no Concello de Mugardos no ano 2013. O Pleno, foi un debate que se organizou o IES de Mugardos en colaboración co Concello de Mugardos, que consistía en facer unha simulación, pero moi exacta, de pleno. Todo funcionou como un pleno. Buscouse un tema, os rapaces formaron os seus propios partidos políticos, elixiron como tema, teño aquí a convocatoria do pleno, que é unha convocatoria real, emitida polo Concello e con a firma do alcalde nesa época. Entón, os rapaces buscaron temas que lles interesaran, non? E na orde do día temos que había aprobación da acta da sesión anterior, presentación da seguinte proposta do Goberno Municipal, que eran os alumnos de ESO,
Reforma da Biblioteca Municipal. A. B. Cine de barrio. E despois, C. Habilitar un espacio adicado á xuventude para concertos. E por último, pois unha cousa que sempre fan no Concello de Mugardos, que é dar conta dos escritos de condolencia e repulsa enviados con motivo dos asesinatos pola violencia de xénero. E, ao final, robos e preguntas. Pois fixemos o pleno e costou bastante traballo pois entender o que é a mecánica e a dinámica de intervencións, de pleno e tal, pero ao final pois o resultado foi un pouco o que pretendíamos. Como debate quedou moi ríxido, non houbo moita, digamos, intercambio de argumentos ni nada, pero o interesante foi que os rapaces pois tuveron que investigar como se pedía un presuposto, como funcionaba a biblioteca, etcétera, etcétera. Aquí temos un exemplo. Ola, boas tardes. Hoxe atopámonos aquí no Concello de Mugardos para asistir ao pleno extraordinario, onde participan os nosos alumnos do IES Mugardos. Estamos aquí hoxe, martes 17 de novembro, para celebrar a sesión ordinaria do Concello Pleno de Mugardos. O primeiro punto na orde do día é para a aprobación da acta da sesión anterior realizada o día 7 de novembro. A votación se... Vale. Por último, o debate na biblioteca escolar. Pois esta imaxe é habitual. Nos preparábamos os debates na biblioteca porque neste caso sin unha actividade interdisciplinar e moitas cousas máis, porque tamén aquí andan mesturados rapaces da ESO cos de bacharelato. Neste caso foi un obradoiro que nos deron pois o grupo Academia Elocuencia de Santiago, con un diñeiro que había do plan de mellora e tal. Tivemos varias sesións onde nos ensinaron estrategias e tal, pero normalmente traballábamos aquí, na biblioteca, tanto nos ordenadores como buscando noticias nos periódicos, etc. Por último, xa unha frase, a de Nabokov, a cita que comentei antes: penso como un xenio, escribo como un autor distinguido e falo como un neno, que dá un pouco conta da dificultade que ten preparar este tipo de debates, sobre todo con rapaces tan pequenos, cando son de primeiro ciclo de ESO, pois costa bastante traballo, sobre todo coas dificultades que temos nos centros pequenos en canto a vocabulario, etc. Por miña parte nada máis, agradecer moito a súa atención, vale? Dou paso a ela. Bueno, os premios gananos os alumnos. Eu solo estiven aí acompañando algunhas das actividades que eles quixeron facer e que afortunadamente tiveron o luxo de ser premiadas en un momento, ao mellor porque non se presentaron outras que estaban en camiño e que non coincidiu de que estiveran ali, simplemente. Bueno, eu vos veño a falar porque me propuseron isto de unha actividade que comezou a funcionar fai 4 anos, bueno, este é o 5º ano que empeza, que é a Olimpiada Filosófica, e que, aínda que veredes como hai algúns elementos que poden recordar un pouco que acaban de presentar os nosos compañeiros, ten algunhas cualidades diferentes, non? Porque, bueno, veñen do ámbito da filosofía, que non sei por qué sempre somos un pouco diferentes. No final... Ben, nos este ano lle agradecemos moitísimo a Bibliotecas Escolares que teña dedicado este evento
a este tema de aprender a pensar, porque é unha cuestión que nos involucra a todos, pero que, como dixo Miguel antes, que é compañeiro meu no grupo Nexos actualmente, e fomos compañeros durante moitos anos no grupo Xergo tamén, levamos, digamos, no corazón, os filósofos, o corazón da nosa función, saberemos ensinar a pensar e tamén algunhas outras cousas, pero tamén entendemos o ensinar a pensar, creo eu, con notacións diferentes ao que todos enseñamos a pensar no ensino, creo, e todos enseñamos a ler, e todos enseñamos a escribir, e todos enseñamos todas as competencias estas que están tan de moda agora, pero a filosofía, como din algúns autores coñecidos, non vou facer ahora aquí propaganda, porque algúns tampouco son plato do meu gusto, inda que son filósofos, en filosofía e de todo, como sabedes, xa sacou Miguel a Platón aí, refutando que a filosofía pudera ser para adolescentes, en fin, temos de todas as bandas. Bueno, algúns diron en chamar a filosofía últimamente a novena competencia. Que quere dicir eso da novena competencia? Supoño que xa oiríades algunha vez, non? Os filósofos entendemos que, aínda que todos ensinamos a pensar desde todos os ámbitos, ten que haber un momento que algúns chaman interdisciplinar, pero que nos non acabamos de atopar o momento da interdisciplinaridade, sino un momento de reflexión sobre o aprendido, e un momento de reflexión sobre o aprendido que leve a que esa reflexión involucre elementos de todos os ámbitos posibles, de todo o que se leva aprendido durante anos e anos que pasan os nosos alumnos na educación, pois en algún momento hai que pararse a pensar non só para que sirve todo isto, que é a pregunta de moda, sino tamén como integro todo eso e como fago cabeza, como amueblo a miña cabeza e fago que todo eso encaixe como nun puzzle. É unha competencia que creemos que é decisiva, porque de alguma maneira ten 3 puntos. Un punto que é integrar todos eses coñecementos, por outra parte, contextualizar o coñecemento a través de problemas que sean transversais, e a terceira pata do banco sería reflexionar sobre o lugar no mundo que cada un de nós ocupa a través deses problemas transversales. Esas serían as tres cuestións. Vale, quen organiza a Olimpiada de Filosofía? Pois, en principio, a organización, o peso, digamos, do traballo de organización a leva o grupo no que me incluyo, o grupo Nexos, pero hai moita xente colaborando. O básico ahora mismo é que colabora a universidade, que nos presta os espacios e apoia en certa medida a cuestión. Este ano parece que incluso se vai facer cargo dos premios, o cal nos produce un alivio económico. Tamén o grupo Doxa de Lugo e a Xunta de Galicia, que a través da Consellería de Educación paga o viaxe dos alumnos á Olimpiada Nacional. Ahora vos explico un pouco como é o proceso. Podedes atopar toda a información aí, nesa dirección, poñedes Olimpiada Filosófica de Galicia e estamos nos primeiros postos de Google, a propósito, porque levamos poñendo ali moitas veces para que salgamos. En que consiste? Primeiro, é diferente das propostas que acaban de presentar os nosos compañeros, porque, en principio, aínda que se chama Olimpiada e nós queremos manter o nome da Olimpiada, primeiro porque hai unha Olimpiada nacional e unha internacional e nos queríamos integrarnos en ese conxunto. Ademais, a Olimpiada é un término grego, e que ademais non remite á competición, sino ao período entre competicións, e entón nos parece especialmente afortunada. A competición son os Xogos Olímpicos, a Olimpiada é o período de 4 anos que vai de Xogo Olímpico a Xogo Olímpico, como sabedes, e entón nos parecía que eliminaba ese aspecto de competición que nós non queríamos en ningún momento. Isto non é unha competición. En principio, plantexamos como unha actividade lúdica, creativa e transversal, na que poida participar todo o mundo e que, efectivamente, hai unha exposición pública e hai unhos premios, pero o premio en sí que sea estar ali, precisamente, e por eso non é unha competición, sino un acto ou unha actividade que se plantexa desde os centros e que dá oportunidade a que poida aflorar esa novena competencia. A veces aflora, a veces non, isto depende de cada quen. Ten algunhas diferencias tamén co que fan os nosos compañeros, porque as actividades son individuais, excepto quizáis a de vídeo, ahora veremos por qué. O resto das actividades son individuais do alumno, porque tamén pensamos que ese amueblar a cabeza é propio de cada un e que traballar en equipo está moi ben e que pode axudar moitísimo,
pero que, e no fondo, os rapaces tamén traballan en equipo, porque logo, mentras preparan, pois comentan entre eles as cousas nos centros, pero ao final ten que haber un momento de reflexión que sea individual de cada quen, non? E que lle axude a pensar isto. Bueno, atreverse a pensar un lema filosófico, como sabedes, frase do Ínclito Kant, vale? O sapere aude, e dar a ocasión de que os alumnos empecen o camiño da filosofía e o empecen desde temas que lle sean interesantes e que sean actuais, vale? E que ademais de, pois isto, a oportunidade de facer todas estas cousas que tamén se fan en outras e que non son características ou non son propias da filosofía, non temos o patrimonio sobre isto, como son a investigación, a reflexión, a produción de pensamento. A segunda parte sí que xa é máis filosófica, creo, vale? E é a seña de identidade da Olimpiada de Filosofía. Os filósofos non enseñamos a pensar, enseñamos todos. Desto sabedes vos que sodes todos de distintas materias. Os filósofos damos que pensar, non enseñamos a pensar. Pero decía un profesor catalán, Terry Cabras, que él non enseñaba a pensar, pero que lle gustaba pensar que ao seu lado se pensaba, e creo que eso é o máis interesante da filosofía, non? Dar que pensar, ofrecer cuestións, poñer cuestións sobre a mesa que permitan que a persona empece a producir ideas, a fomentar iso da capacidade crítica que non sabemos moi ben que é, non? Unha cousa, eu outro día explicaba aos meus alumnos que era isto do pensamento crítico, non? A propósito de que acabábamos con Platón, e entón estaban criticando, non? O pensamento de Platón, e eso non é capacidade crítica. A capacidade crítica é coller a Platón e ser capaz de pligar a Platón en Bob Esponxa. E entón estivemos analizando un capítulo de Bob Esponxa a raíz pois dos tipos de alma platónicos, non? E tal, e ali saliron un montón de cosas. Eso é pensamento crítico, pero eso leva tempo, non? Leva tempo de interiorizar ideas, asimilarlas, ser capaz de, en fin, de facer un proceso reflexivo que é difícil, non? En ese proceso reflexivo, os filósofos creemos que ten un lugar o pensamento, o traballo que fixeron filósofos antes que nós, e unha parte da Olimpiada Filosófica ten moito que ver con recuperar eses saberes e integralos, non? Na comprensión de un problema. E ademais queremos que ese punto de apoio, ese dar que pensar a través de unha proposta, pois implique tamén a idea de producir reflexións propias, vale? Non tanto argumentos, aínda que tamén hai un momento para argumentación, nun dos apartados, como xenerar como vexo eu o problema e desde que perspectivas o podo ver ou de que perspectivas me interesa a mí ver ese problema, non? Mais que non necesariamente controlar todos os campos do problema, non? Sino que me toca a min dese problema e que aspecto dese problema me gusta pensar ou creo que é importante pensar. E logo ese pensarse a un mesmo, non? Que a través da capacidade artística, da autonomía, do traballo personal, de sentirse orgulloso dese traballo que faz, ainda que non sea o traballo máis espectacular do mundo, pero é o teu, e, polo tanto, é original, personal, vale? Bueno, formas de participación na Olimpiada. Ahora mismo están fixadas en 4. Logo falaremos de como se participa. A fotografía filosófica, a curta de vídeo, o dilema moral e a disertación. As propiamente filosóficas, as ferramentas propiamente filosóficas, digamos que estarían, as tradicionais en filosofía, serían as dúas de abaixo, non? O dilema moral e a disertación, que son os modos de exposición e debate propios da filosofía, vale? Coller un dilema moral, ahora veremos como, e analizalo desde todas as perspectivas, non para argumentar a favor ou argumentar en contra, sino para tomar unha decisión personal respecto deso. E que o dilema moral que se propón sirva para que a persona adelante o que podería facer en un caso similar e que eso lle sirva de experiencia vital. Vale, é moito máis fácil tomar unha decisión ante calqueira dilema moral se ti xa tes pensado, vale? Ainda que logo repenses no momento, porque cada causa ten a súa casuística personal, ti xa tes feito reelaborado, non? A forma de pensar ese dilema ou dilemas parecidos e é máis fácil tomar decisións morais. E en canto á disertación, é un modo de exposición típico tamén da filosofía, é un ensaio posto en escena, que permite tamén que se valoren distintas perspectivas de un mismo tema e a cuestión non é quen fai a mellor disertación,
senón, bueno, que tamén, non? Pero a cuestión é non só quen fai a mellor disertación, senón quen enfoca o problema desde a perspectiva máis creativa, máis orixinal, máis fundamentada, vale? Se introduciron a fotografía filosófica, era unha proposta que xa estaba na Olimpiada Estatal en distintas comunidades e que é unha actividade moi suxerente, agora veremos, porque colle a fotografía como un modo de expresión de ideas, non? E provoca, ademais ten que ser unha fotografía que reúna estas características que víamos antes, que provoca reflexión, que dé que pensar, vale? E ao mesmo tempo que mostre o que nós pensamos sobre o tema. E logo está a curta de vídeo, que esta foi a aportación galega. En principio, na Olimpiada Estatal non querían curta de vídeo, pero finalmente, cando viron os resultados da Olimpiada Galega, pois dixeron que lles parecía unha actividade moi interesante e logramos sumar curta de vídeo tamén. A curta de vídeo como a fotografía pois ten os mesmos obxectivos, expresalo, pero en linguaxe audiovisual, vale? Da maneira máis creativa posible o tema. Houve outras modalidades en anos anteriores que eu personalmente me decepcionou moito perder, como foi o cómic filosófico, que ahora veremos unha mostra, pero, bueno, a culpa foi, creo que, do centro do IES de Ames, en este caso, a pérdida do cómic filosófico, porque foron tan bons e ganamos por tanta goleada que xa decidiron que non había nivel e que que era mellor eliminar o cómic filosófico porque íbamos a ganar sempre. E entón, como ademais xa tiñamos a costumbre, ou tiñan a costumbre os alumnos de plástica de gañar sempre pois en outros concursos de cómic, nos que en algún ano incluso chegaron a convidar a profesora para que formara parte do xurado e non puderan participar, para darlle oportunidade a outros, pois, en fin, cómic filosófico decaeu. Outras formas de participación na Olimpiada que non son competitivas e que son lúdicas e que están abertas tamén. E aquí, digamos que non hai premios, pero son formas de traballo colaborativo, vale? Está o teatro, ahora veremos algunha mostra, e equipos de centros que deciden traer unha mostra de teatro ou de actividade de representación sobre algún tema filosófico. Están os talleres temáticos, por exemplo, o ano pasado os alumnos de Villagarcía, do profesor Xosé González, trouxeron un taller sobre inteligencia artificial, que foi moi animado, non? E houve drones na Facultade de Filosofía, cousa insólita, nunha facultade tan seria e tan sesuda, non? E logo os talleres de filosofía tamén, como, bueno, algún taller de meditación, de mindfulness e tal, e esperamos que algún taller de filosofía para nenos nos próximos anos. E logo colaboracións variadas. Como se participa? Bueno, en principio, nos pensamos promover esta proposta, a facer esta proposta aos profesores de filosofía, porque, a ver, o campo das humanidades, xa sabedes, para participar en eventos nos que se poidan desenvolver as ideas dos rapaces é bastante escaso. Hai moitos máis clubs de ciencias, non sei, Galiciencia, hai un montón de sitios onde o alumnado de ciencias pode ir, pero eu que levo algúns tempo traballando nos traballos de investigación en humanidades cos rapaces hai moitas menos posibilidades, non? De lucir o traballo e de salir das aulas e tal. Entón, bueno, a participación, en principio, hasta ahora fixose a través do profesorado de filosofía dos centros, pero está aberta a calqueira alumnado do centro, independentemente de que este cursando ese ano filosofía ou non. Neste ano, mandamos a convocatoria a través de bibliotecas escolares, pero, bueno, a xestión non foi moi boa. A partir deste ano intentaremos facelo a través da biblioteca escolar para que calqueira profesor que queira, independentemente de que sea profesor de filosofía ou non, poida traballar isto, organizar o proceso incluso, ou falar co profesor de filosofía para que lle organice o proceso, que sempre é moitísimo máis doado, non? O centro inscríbese o centro ao completo e a convocatoria está aberta para todos os alumnos, en principio de terceiro, cuarto, primeiro e segundo de bachillerato. Ahora explicarei por qué e en que modalidades. Estamos pensando en abrir a convocatoria primaria, pero, bueno, temos que falar coa xente de filosofía para nenos para ver como organizamos isto. E a primeiro e a segundo de eso. O xurado da Olimpiada, que vai, claro, porque logo ao final hai que dar uns premios, non? Está formado por profesorado voluntario. Claro, os da organización solemos traballar, porque como hai que corregir cousas e seleccionar e tal, e dá traballo, pero calqueira persona que participe, calqueira profesor que participe na Olimpiada pode formar parte do xurado solo con decilo.
non hai máis requisitos previos, ni se sortean ni nada. E cantos máis, mellor, vale? Porque hai bastante traballo. Bueno, aí tedes algunhas das actividades lúdicas das que vos falaba antes, non? Esta foi unha actividade feita polo IES de Melide, que se titulaba Caverna de Platón e que nos trouxo unha representación. Esta é unha imaxe que podedes ver en Vimeo sobre unha representación que fixeron os meus alumnos do IES de Ames representando o mito da caverna. Algunas veces traemos tamén, porque colaboran con nós gratuita e desinteresadamente, todo hai que dicilo, porque isto se fai con moi poucos cartos, non temos subvencións de momento de ningún sitio, a ver se nos lo curramos un pouco máis, pero xa sabedes que os filósofos andamos sempre nas nubes. Pero aquí o grupo Inversa Teatro veu a representar unha parte da súa obra Té con Kant, que foi moi aplaudida naquel momento, aínda que non tiñamos así un sitio especial para facelo, pero, bueno, elas se adaptan a calqueira lado. Para que isto foi unha... Vos vou a poñer un cachiño solamente, se mo carga, aínda que non sei como vai isto, se carga ou non, me parece, sí, se carga. Un cachiño do mito da caverna de Platón, vou non poñer polo medio, para que o poidades ver sin ter que... Vou a poñer este momento que é máis bonito. Vale. Bueno, non vos lo vou a poñer todo, lo vedes vos se queredes, vou a poñervos solo, porque isto se fixo en colaboración con varios departamentos, entre eles o departamento de Grego, están moi voluntarios, este Sócrates, que nos lee un trociño do mito da caverna en grego. Ide, caránthropos, en oikeseis, pelae, pros topos, en éxodo de Eutuse, en taute, en paidon ontas, en desmois, caitá esquele, caitú saugenas. Hoste eis, de todo prosne, mono corán, caiporten caómeno, otis tenga. Bueno, para os que non sabedes grego, e supoño que seremos a maior parte, como a min, pois é o principio do mito da caverna, justamente hasta que di aquelo Platón de extraños prisioneiros semellantes a nós. Bueno, aquí estamos cos drons tamén, porque intentamos integrar distintos aspectos da realidade. En aquel momento a Olimpiada versaba sobre novas tecnoloxías e identidade humana e, bueno, en ese momento se prestou a colaborar con nós pois a xente, unha empresa que estaba traballando con drones e a facer unha representación. Fotografía filosófica. O tema deste ano, como vais a ver despois, é revolución e utopía. Un tema complexo, difícil, que se pode abarcar desde moitos sitios. Non só damos o tema, revolución e utopía. Logo, el estafan. Vale? O tema, bueno, a veces se mandan algunhas preguntas orientadoras, máis que nada, non co sentido de que vayan a pararse nelas, sino para que, bueno, saiban por onde arrancar. Vale, pero se queren arrancar por outro lado, tampouco hai ningún problema. Vale, as bases son, por exemplo, para fotografía filosófica, aí se poñen uns exemplos posibles, están sacados de internet, ¿no? Para que teñan algunha orientación, reflectir as ideas filosóficas a través dunha composición fotográfica. A fotografía ten que ser original deles, poden tratala digitalmente, pero ten que ser original. Debe ter un lema integrado que reflicta o sentido da fotografía e que debe insertarse na parte inferior. Si se selecciona a fotografía, porque de todos os centros se seleccionan 4 fotografías que, bueno, se expoñen todas na Facultade de Filosofía, pero se seleccionan 4
e eses 4 seleccionados teñen que explicar como fixeron a fotografía, por que fixeron a fotografía dese xeito, que intentan expresar con ela e responder as preguntas do tribunal, vale, acerca deso. Esta foi a gañadora do ano pasado, aquí en Galicia, non en España. Bueno, o tema era novas identidades e tecnoloxía humana. Curiosamente, a fotografía, como explicou a rapaza, está feito sin ningún tipo de retoque fotográfico, absolutamente ningún tipo, solo con efectos de imaxe e maquillaxe, exclusivamente. E a verdade é que é bastante impresionante. Bueno, o desparpaxo da rapaza, estes son os criterios de cualificación, non vos vou a machacar con eles, non? Pero fundamentalmente me interesa resaltar os 6, que é a capacidade da composición para provocar sensacións, emocións, suxerir reflexións. Isto é o que nos buscamos, vale, en este criterio. Logo está a curta de vídeo, que é exactamente o mesmo, pero con linguaxe audiovisual. Ten que haber un guión detrás que exprese. Esta é a única posibilidade de participación que se permite por equipos de 3 personas, vale. Por que de 3? Pois porque en principio nos parece que é un número suficiente para un traballo deste tipo e sobre todo porque logo hai que ir, se salen seleccionados, á Olimpiada Estatal e hai que pagar as viaxes, entre outras cosas. A veces hai criterios económicos. Bueno, a curta gañadora da cuarta Olimpiada tamén, bueno, están todas, se entrades na página da Olimpiada, ahora non vos vou a machacar con isto, están todas aí, e podedes ver a gran cantidad de creatividade e vou facer que teñen os rapaces, que a verdade é que nos sorprenden a todos. A disertación, en principio, ten as características generais, non vos vou tampouco a contar agora aquí o que é un ensaio e unha disertación, porque todos os profes e os sabedes. O que ten é unha extensión máxima de 4 páxinas, na que teñen que concentrar a exposición. Esa disertación primeiro se traballa nos centros, logo o alumnado seleccionado polos profesores no centro fai a disertación personalmente na Facultade de Filosofía nunha xornada na que se lle dá un tempo de 90 minutos. De esas disertacións que se presentan ali se escollen tamén 4 que teñen que facer outro día unha defensa. E esa defensa é unha defensa que preparan eles, na que poden levar material, ten unha duración de 15 minutos, aínda que, bueno, non somos rígidos, como no caso dun club de debate, son 15 minutos, pero pode haber minuto arriba ou minuto abaixo, dependendo das necesidades do orador, e está suxeita tamén a preguntas. Bueno, os criterios de cualificación son os típicos de unha disertación, a claridade e a precisión, a estrutura, a argumentación e a originalidade que se teña nesa presentación, unha presentación temática, ou nos exemplos que pon o alumno, en fin, e sobre todo que se transmita unha visión personal e viva do tema, eso que en principio buscamos. E por último temos o dilema moral, que tamén é outra das actividades típicas da filosofía, que consiste precisamente en eso, na resolución de un dilema que en principio debería tocarlle ao alumno. Normalmente se manda ao centro unha batería de 3 ou 4 dilemas para que os profesores traballen cos alumnos. Un dilema moral trabállase buscando unha explicación da situación, buscando os feitos relevantes, explicando o sistema de decisión moral que se vai a utilizar ou os posibles sistemas de decisión moral que entrarían en conflicto, recoñecendo os valores e as actitudes que podería haber en cada unha desas decisións e cales son máis pertinentes que non e máis consecuentes que as accións que se queren levar a cabo, analizando a evolución histórica do problema, tamén en ocasións, cando o dilema require, valorando logo tamén se hai normas obxectivas que cumplir e establecendo un debate entre a resolución moral e a norma legal que haya que aplicar en cada caso e logo facer un ditamen, un xuicio personal final argumentado e basado en todo isto. Ni máis ni menos, é difícil e a mí me sorprenden os rapaces a veces cando son capaces de facer todo isto, porque sinceramente a min tamén me costa. Bueno, tamén os criterios de cualificación
por exemplo, aquí sí que están bastante máis medidos, non? Porque hai que medir que valores utiliza o rapaz ou é capaz de concretar, por exemplo, se é un valor solo, se hai valores secundarios e valores principales, se recoñece a argumentación entre eses valores ou non, se está refletido tamén o seu punto de vista personal, se é capaz de facer unha xerarquía de razonamentos, en fin, é un traballo moito máis filosófico, entre comillas, non? Que o mero búsqueda de argumentacións. Hai que facer unha estructura, elaborar unha secuencia lóxica de argumentacións e a solución ten que estar baseada, de alguna maneira, nese percorrido que se deu anteriormente. Acordarmos dar unha serie de premios fundamentalmente para motivar aos nosos alumnos en este percorrido. Este ano son 200 euros e a viaxe pagadas á Olimpiada Estatal, na que se volve a repetir este proceso. O ano pasado foron tamén os segundos á estatal, porque tivemos moito éxito e aumentou o número de centros desde os 15 iniciais aos 35 do ano pasado, e cando pasamos de 25 centros, nos permite levar 2 participantes, os primeiros e os segundos. O que sí é verdad que os premios se poden declarar desertos se non hai unha calidade mínima, como en calqueira outro... Pero, bueno, isto non sole suceder porque a xente é ben filtrada polo profesorado e non sole suceder. E, bueno, nada, presentarvos o tema deste ano. Este ano está cerrada a inscripción, pero, bueno, como dixeron os meus compañeros, eu creo que se tedes moito empeño en participar non habería ningún problema en aceptarvos todavía, ainda non se mandaron os dilemas aos centros e, por lo tanto, todavía podería ampliarse isto. O tema é revolución e utopía desde calquera punto de vista, tanto desde o punto de vista científico, revolucións científicas, culturais, económicas, sociais, políticas, revolucións actuais, o tema da relación máis teórico entre a revolución e utopía, ou tratar solo as utopías, en fin, o que a cada un lle interese, porque solo desde o interese pode surdir o pensamento, creemos, polo menos, os filósofos, aínda que a veces nas clases non o pareza, pero sí. Bueno, esta é, digamos, que a cantidade de tipos de revolución e económica e utopías. Esta mañá me decía un alumno: es que estou facendo unha foto de un árbol da que nace cartos, e isto me pode servir? E digo, hombre, depende o que queiras expresar con esa foto, non? E como relaciones ese co sentido da utopía e que tratamento lle des despois, vale? Ese é o xogo, creemos que podemos aportarnos desde esta convocatoria, que é unha máis entre outras moitas que hai. E nada, moitas gracias pola vosa atención. Creo que o interesante que estivo, disculpa o retraso co que saímos. Milleiros de grazas por permanecer aí. Vémonos mañá.